sabía a idade. Jurei ter por companheira grândola a tua vontade, grândola a tua vontade. Jurei ter por companheira assombrando uma zingueira que já não sabia igual. Perfecto. Pois entón, se xa estás, Antón, adiante. Sí. Perfecto. Pois nada, antes que nada, agradecerche non só que nos concedas o tempo para esta entrevista, senón tamén a labor que desenvolvedes nesta loita. E preguntaríache xa directamente que, antes que nada, cal é a actividade de ENCE e por que esa loita contra esta actividade? Bueno, ENCE inicialmente tiña só como actividade a produción de pasta de papel. Co paso do tempo, pois tamén iniciou a fabricación de enerxía eléctrica, non? De feito, houve anos en que foi maior o ingreso por venta de enerxía que por venta de pasta de papel, non? Pero é inicialmente unha papeleira e ten contaminado absolutamente a ría de Pontevedra e, ademais, ten incidido moi negativamente non só no medio ambiente, nos recursos naturales, sino tamén na economía da zona, non? Esa é a razón fundamental para opoñernos a súa presencia na ría de Pontevedra. En que ano se instala a fábrica na ría de Pontevedra? Bueno, a concesión dáselle en 1958, evidentemente na ditadura franquista, non? Empeza a traballar no 1963. No 1962 traballaba de forma, bueno, un pouco continua, non? Un pouco como en prácticas, non? En 1963 xa empezou a traballar, foi inaugurada por Franco, evidentemente. Por certo, que vestido de non me acordo moi ben, pero como un uniforme de mariña, non? Viña a inaugurar unha fábrica que, supoño que era unha fábrica que tiña que ter servido para aumentar a calidade das augas da ría de Pontevedra. Me parece que como capitán de yate viña, unha cousa así, non? Entón, eso facía, supoño que esperar que, bueno, era para poder disfrutar despois da ría de Pontevedra, non? Pero que non volveu máis a ponerse ese traxe aquí en Pontevedra. Non sei se xa por aquel entón tiña sentido instalar aquela fábrica nesa contorna directamente a beira da ría. Vamos ver. Sentido
tiña desde o punto de vista do réxime franquista. Estaban intentando ser autárquicos na produción de pasta de papel, buscaron o sitio máis idóneo para os seus intereses exclusivamente, non? Non podemos pensar daquela que o goberno franquista estivese velando polos intereses da sociedade, non? Era evidente que o interés fundamental era a produción de pasta de papel ao menor precio posible e os riscos ambientais, pois eso era algo moi secundario, non? Temos que poñernos naqueles anos, nos anos 60, nos que digamos, o control ambiental non existía, non? Podereiche decir que anduveron buscando durante moitos anos onde ubicala. Había finalmente dous emprazamentos posibles, non? Un era Pontecesures e outro era nos arredores de Pontevedra. En Pontecesures tiñan o problema de que non tiñan un porto próximo, o tren pasaba por ali, podían ter utilizado, tiñan a masa forestal que precisaban, que daquela eran piñeiros, o tiñan relativamente lonxe. En Pontevedra dábanse unhas condicións totalmente distintas. Unha cantidade de auga no Lérez que podían utilizar ao seu placer, un porto importante en Marín, a pouco de Pontevedra, a masa forestal pois prácticamente no sitio, e ainda por riba non podían montala nun sitio que non fose augas de río, non? Que era para o único que existía certa legislación de control ambiental. Entón, ao verter nunha ría, pois non había ningún tipo de control. Entón, en Pontecesures falaban de que non permitades que eles mesmos, non? Que se poña aquí a fábrica porque vai a destrozar a ría da Lousa. E en Pontevedra decían, esta fábrica non vai ter ningún tipo de incidencia sobre o marisqueo, isto só vai a traer benestar, postos de traballo, etc. Esa era a realidade, non? A montaron en Pontevedra porque tiñan todas as facilidades do mundo e tiñan os menores gastos do mundo, non? Entón, eu creo que foi un erro montala ali, evidentemente, pero foi o mesmo erro mantela durante todos estes anos, non? De feito, falábamos antes das implicacións que ten para a ubicación desta fábrica. Estás falando tamén agora do marisqueo, dunha riqueza que existía productiva tamén na ría. Normalmente, dende fora, falase moito dos postos de traballo que supostamente xera Ence, pero non se fala desa destrucción do tecido productivo. Sí, falase pouco, non? Sí. En datos daqueles anos cando se instalou, porque naqueles anos incluso hubo xente que, non só as mariscadoras, as que podemos falar a mellor despois, pero hubo xente xente que tiña un certo poder que veía que a destrucción da ría iba a ser evidente. Entón, por exemplo, a Capitanía de Marina dixo que se iban a destruir os 15.000 postos de traballo da xente que se dedicaba ao marisqueo na ría. E decía 15.000. Bueno, pesca de baixura e marisqueo. A realidade é que esa fábrica, o máximo número de postos de traballo que tuvo directos, foron sobre 400, 450 ao inicio da instalación, non? E no momento actual, claro, se foi progresivamente diminuindo, os postos de traballo das mariscadoras, lembrade que falei de 15.000 xente que traballaba na ría, pasou a 400 persoas, de 15.000 a 400. Os postos de traballo foron 400 no mellor momento, é dicir, foi unha inversión desde o punto de vista social inaceptable, non? Pero é que, ademais, a incidencia que tuvo sobre a ría de Pontevedra foi terrible, non? Sobre a ría e sobre todo o que ten que ver coa comarca de Pontevedra. Podríamos decir que xa desde o primeiro momento os fumes e os cheiros foron insoportables. Tanto é así que moitísima da xente e as administracións que tiñan solicitado a fábrica, en canto empezou a traballar, cambiaron absolutamente de posición. Empezaron a exixir
que se lle puxera remedio a esa situación que se estaba dando, unha situación que, claro, temos que pensar que aquela zona de Lorizán donde instalaron, porque non o dicen, pero instalouse a partir de facer uns recheos sobre a propia lámina da ría, non? Eso eu creo que é importante. Pois, nesa zona, en Lorizán, era unha zona privilexiada desde o punto de vista ambiental, paisaxística, etc. E era a zona onde a xente rica da comarca construía a súa segunda casa, a súa segunda vivenda, non? Claro, que lle poñan logo ali aquela fábrica que está contaminando o ar, que está contaminando a auga e que, sobre todo, que estaba cheirando como estaba cheirando, eso era matar aquela zona, que era a zona dos ricos. Pero mataban tamén outra zona, que era a ría, que era a zona da xente pobre, a xente que vivía da explotación racional dos recursos naturais, non? Aquela xente, as mariscadoras daquela época, opuxéronse, evidentemente, cando empezaron a facer as obras, opuxéronse aos recheos, porque veron como, primeiro, como se enganaran, non? Porque dixeran que só se iba a rechear unha pequena zona onde iban a instalar a fábrica. A realidade foi que se estaba trazando daquela unha vía de comunicación entre o porto de Pontevedra e o porto de Marín, unha vía que levaba, digamos, como se fose unha ponte, non? Que deixaba pasar a marea, subía e baixaba a marea. Entón, pouco a pouco foron recheando a parte que quedaba cara a costa, rechearon toda esa parte que era onde mariscaban, onde tiñan o mellor banco marisqueiro da ría, estaba ali, era o mellor banco marisqueiro. Agora ese banco marisqueiro está debaixo da fábrica. E queda un resto dese banco na ría, pero que, claro, evidentemente xa non dá o que daba aquel, non? O puxéronse as mariscadoras e o puxéronse, como digo, as propias administracións, non? Que antes pularan por ela, non? A realidade foi que, co paso de tempo, a contaminación da ría foi, bueno, antes ten en conta que estaba vertendo a caño libre, eran unhas augas negras, eu eso lembro, non? Augas negras con unhas espumas brancas que ocupaban toda a ría, que cando baixaba a marea era todo un lodazal negro, fedorento, con espuma toda branca, e ali mariscaban as mariscadoras, ali en riba, non? Bueno, non sei se me escapei xa da pregunta que me fixeras, pero bueno, pero esa incidencia, polo tanto, é unha incidencia sobre os recursos naturais, sobre o medio ambiente, porque, claro, hai que ter en conta tamén que as emisións atmosféricas pois tamén teñen un efecto moi importante sobre o medio ambiente, non? E sobre a saúde das persoas, pero tamén sobre a economía da zona. Pontevedra e Marín tiñan, digamos que tiñan un pouco a vocación de acabar sendo unha única urbe, non? Ou, cando menos, camiñar unha cara a outra. Marín deixou de medrar, Pontevedra, nese sentido, hacia Marín, deixou de medrar tamén, pero a economía de Pontevedra baixou de forma evidente porque ninguén que viña a Pontevedra a instalar unha empresa limpa, por exemplo, porque evidentemente iba a estar marcada por a situación do cheiro de celulosa. Moita xente non viña a Pontevedra polo mal que cheiraba, non? É certo que as cousas foron mudando co tempo, pero daquela era algo insoportable, non? Entón, a realidade é que o que trouxo celulosa para Pontevedra foi a destrucción da riqueza, impedir o desenvolvemento racional da comarca, impedir a creación de postos de traballo tamén digamos, de interese, porque están baseados na explotación racional dos recursos. E logo, claro, unha cousa que tampouco se pode esquecer, que digamos que pasa por riba da comarca de Pontevedra, a eucaliptización de todo o país galego e, polo tanto, a perda da economía derivada da diversidade de usos que debería ter o monte, non? Bueno, poderíamos estar falando desto, pois, horas, non? Pero eu creo que, así, a grandes rasgos, está máis ou menos, pois, centrada, non? O problema de que trouxe Ence a Pontevedra. De feito, este último punto interésame porque moitas veces dende fora non se comprende como afecta Ence non só a Pontevedra, sino a todo o país, a toda Galiza, especialmente no eido forestal. Vemos que existen moitas mosas de solidaridade cando sufrimos a vaga de incendios case todos os veráns,
pero non se comprende a incidencia que o modelo productivo que impuxo Ence nos nosos montes ten con esta vaga de incendios. Non sei se podías Sí. explicar un poquinho a grandes rasgos esa relación. Claro, vamos a ver, eso é evidente, o que dice así, e ten unas repercusiones enormes, non só desde o punto de vista de que outro tipo de monte sería moito máis útil, mesmo non só económicamente, senón socialmente. A diversificación de usos sería posible, que agora non o é tanto, pero que logo hai unhas consecuencias, non? O que falabas ti dos incendios, claro, é curioso, porque Ence ten todo o dereito para coller esa madeira a baixo precio, porque fixa el os precios, pero logo non ten ninguna responsabilidade a hora de pagar as consecuencias dos incendios. É todo gratis aquí en este país, non? Para algúns. E logo hai un segundo efecto, que unha vez que se arde o monte, é moi fácil que as cinzas que quedan no monte, ou quedar o monte pelado, pois as augas de escorrentía das seguintes choivas levan toda esa cinza aos ríos e dos ríos ás rías, e é un xeito máis de incidir negativamente sobre os recursos naturales das rías que deberían estar máis protegidos e mellor explotados, non? Pois é unha doble incidencia que ten Ence sobre a baixa potencialidade das rías, non? E falabas tamén dos efectos, especialmente dese cheiro que moitos recordamos aínda en Pontevedra, pero supoño que isto tamén tiña unha incidencia directa sobre a saúde da poboación. Supoño que ao largo destes anos existiron diferentes doenzas relacionadas con esa contaminación. Sí, saber as consecuencias directas dun determinado elemento químico, bueno, dunha emisión concreta sobre a saúde é complicado, porque habría que facer estudios epidemiolóxicos e, ademais, se a administración non lle interesa facelos, pois máis difícil aínda, non? Pero é evidente que moitos dos produtos químicos que saen polas chimeneas de Ence teñen, se sabe, eso sí que se sabe, teñen efectos moi negativos sobre a saúde. Por lo tanto, é fácil concluir que debe estar producíndose unha afectación da saúde na zona. Hai moitos informes de médicos, de algúns outros investigadores, que sí que relacionan a contaminación de Ence con determinadas enfermedades como as de tipo respiratorio, sobre as mucosas, etcétera, etcétera, non? Pero, por exemplo, con cousas como o cancro, a mortandade, eso é máis complicado, porque se requiere máis traballo. Pero habería que decir que Ence foi condenada, entre outras cousas, polos efectos sobre a saúde no ano 2002. Non? Entón, sí que hubo unha afectación e tamén sobre sobre as posesións de xente do alrededor, que ben sexan cultivos, ben sexan os coches, non? Os automóviles ou as propias casas, sobre todo as partes metálicas, as balconadas, persianas, en algún caso, pois eso tiña unha afectación clara e Ence tuvo que pagar por eso bastantes cartos. Sempre os pagou, é certo, de forma calada. O sea, aí non figura nada, non te daba un papel dicindo que ti cobraras unha indemnización por os efectos da contaminación de Ence, pero pagaba, non? E, de feito, cando se abriu o expediente que deu lugar a condena por delito ecolóxico continuado, que, como sabedes, o levamos na Asociación pola Defensa da Ría, pois exiximos ao xuiz que, a súa vez, lle exixira a Ence os papeles de canto pagara. Ence negábase, pero logo, por fin, entregou unhas libretas que tiña e nun ano pagara varios millóns de pesetas, que eran daquela, a veciñanza, non? É dicir que sí que tuvo unha repercusión mesmo económica para Ence, pero unha repercusión sobre os bens das persoas, non? Entón, sobre a saúde tamén, pero xa digo, é máis difícil sabelo, pero foron condenados tamén por danos na saúde. Porque, de feito, estamos falando non por falar, como dicimos aquí, sino que existen sentenzas firmes contra Ence. Isto é unha realidade. Sí, xa digo, no 2002 conseguimos, despois de 11 anos de diligencias previas que se di
moi pronto, pero que pasan moi tarde, non? Recollendo sistemáticamente novas probas, pois conseguimos que se demostrara que estaban cometendo delito ecolóxico. Coa legislación española na man, que implica un delito ecolóxico? Pois hai que demostrar, e o tiñamos que demostrar nós, non? Hai que demostrar que estiveron contaminando a ría e a atmósfera, que esa contaminación superou os límites permitidos pola legislación española e, ademais, que, como consecuencia desa superación deses límites, provocaron efectos negativos, en moitos casos, irreparables, sobre os recursos naturales, sobre o medio ambiente, sobre a calidade das augas da ría, sobre a calidade do aire, sobre a saúde e sobre as posesións das persoas. E iso foi o que conseguimos. Por lo tanto, foi importante esa condena porque desde ese momento non nos poderon volver a decir aquilo que nos decían, que nós nos inventábamos os datos, que non era certo, que Ence non contaminaba, que Ence non provocaba ningún tipo de enfermedad, que Ence non cheiraba, se van a decir que non cheiraba, todo ese tipo de cosas. E tuveron que admitir que sí cometeran delito ecolóxico, ainda que sempre, como pasa en Ence, e supoño que en outras empresas farán igual, sempre contaminaron con efectos retroactivos. É dicir, hasta esa data sí, pero es que ahora xa cambiamos a tecnoloxía, xa é outra. E cando volves outra vez a denuncialos e se volven a ser condenados, volven a repetir. Bueno, nese ano sí, pero agora non. E claro, non podes estar demostrando todos os anos que están contaminando, porque eso é inviable, non? É inviable e, ademais, a administración non xo permite. De feito, estamos vendo como xa demostramos unha incidencia directa en contaminación sobre a ría, sobre os sectores productivos como o marisqueo, a pesca, a agricultura, tamén unha relación directa ca vaga de lumes e ca eucaliptización da Galiza. Como se explica que todo isto fose silenciado durante tanto tempo na Galiza, que siga sendo silenciado fora da Galiza e que existe este manto de silencio absoluto sobre todo relacionado con Ence? Parece que teñen moita influencia, polo que sabemos, a demostrou a base de emitir cheques tamén para limpar a súa imaxe. Sí, bueno, esa é... Bueno, Ence actúa como unha mafia. Entón, eu creo que se pode dicir así, abertamente. Ence o que fai é, como non pode evitar que a xente se dea de conta de o que está a pasar, pois entón o que fai é mercar vontades ou mercar estómagos agradecidos. Se ti lle das cartos a unha asociación, esa asociación non vai a falar máis mal de Ence, porque senón perde esa subvención que ten. Entón, mesmo se dan datos, ou se dan cosas moi curiosas, non? Que alguén de unha asociación me veña a min ou a outro da asociación a decir, mira, nós seguimos estando en contra de Ence, pero claro, que nos está dando esta subvención, entón non podemos ir ás movilizacións, o sea, é algo que eu creo que é impresentable esa actitude, porque, bueno, non pidas perdón e analiza un pouco se é coherente o que estás facendo ou non, pero non me veñas a decir, mira, eu sigo estando en contra de Ence, pero non vou porque me está dando cartos. Bueno, entón é un vendido. Pois asume así e vive en esta vida con a cara dereita e levantada, non? Pero non veñas a justificarte. Entón, eso é unha práctica continua, non? É curioso que as primeiras, como falamos antes, as primeiras persoas que se puseron a Ence foron as mariscadoras, porque lle roubaba o pan dos seus fillos e, sobre todo, o futuro da ría, non? E que agora as mariscadoras estean todas caladas, cando non apoiando directamente a Ence. E o fan, e o sabemos perfectamente, porque están recibindo cartos de Ence en forma de un barco para recoller algas, as cofradías, non? Non tanto as mariscadoras en si mesmas, pero as cofradías, un barco para recoller algas, unha furgoneta para transportar o marisco que recollen na ría, etcétera, etcétera. Entón, as mariscadoras, ahora, desde a cofradía, que fan? Se opoñen a Ence? Non. Chega incluso, Ence chega a conseguir que elas salgan públicamente a decir
Ence non nos molesta nada, o que nos molesta é a depuradora, o que nos molesta é non sei que, sempre son outras cousas, non é Ence. Bueno, pois elas saberán o que están a facer, non? Pero desde logo, están colaborando na morte dunha ría. Totalmente, ademais, tócame de preto porque a miña familia foi mariscadora e todos sabemos o baixón de productividade que tuvo esa ría e a compra de vontades que hubo en todo este tempo. E preguntaríache, non sei en que momento exacto surxe a conciencia dese resistir popular contra Ence e tamén en que momento e como xorde a Asociación pola Defensa da Ría. Sí. Bueno, a conciencia, xa decíamos que en canto se empezou a montar, non tanto porque contra a fábrica, pero sí contra os recheos, pues hubo unha conciencia de que aquilo non se podía permitir. E logo hubo, claro, unha vez montada a fábrica, naquel momento non era moi fácil poder facer movilizacións importantes e tal, pero sí que sempre hubo persoas que a nivel persoal estuveron loitando como puderon contra a fábrica, non? Facendo escritos na prensa cando lles deixaban sacar, mesmo unha persona que eu creo que teño que citar, que era Martínez Sánchez. Martínez Sánchez foi unha persona que chegou a ser concelleiro en Pontevedra, concelleiro cando o alcalde era Figueira Valverde, digamos, concelleiro no franquismo, en os anos posteriores, e que el se atrevía a facer mocións no Concello en contra de Ence, cando no Concello non se permitía ese tipo de cousas. E el o fixo, e acabou sendo Premio Cidade de Pontevedra, que era un premio que daba o Concello, pola súa labor medioambiental. É curioso que un concello que non se opuña a Ence dá un premio a un concelleiro, cando xa non era concelleiro, pero dá un premio pola súa labor medioambiental, non? A defensa do medio. Pois eu creo que esa persoa hai que recoñecela, porque pasou moi desapercibida a súa labor, non? Igual que algunhas outras persoas, non? E despois, nos anos no 75, xa morto Franco, a creación de Adega, pois eu creo que foi, bueno, da Adega e tamén da Sociedade Galega de Historia Natural, que naceu un pouco antes. Realmente naceu como Grupo Ornitolóxico Galego e despois naceu Sociedade Galega de Historia Natural, que ainda que non tiña, entre os seus objetivos non era tan claro ese objetivo da defensa de a loita contra a contaminación, digamos, non? Era máis ben unha asociación naturalista, pero sí que hai que reconocerlle que loitou tanto contra o intento de montar a central nuclear de Xove como contra a celulosa de Pontevedra. E logo a Adega, evidentemente, naceu con eses dos temas fundamentais entre os seus objetivos, non? A Adega fixo unha labor en Pontevedra moi importante nese sentido de promover a loita contra a celulosa, informar, non sempre co excesivo rigor, tamén hai que dicilo, pero non había tantos datos como pode haber agora, non? Informar sobre a situación que provocaba Ence na ría de Pontevedra e así van pasando os anos hasta que no ano 87 nace a Asociación pola Defensa da Ría. A Asociación pola Defensa da Ría nace a partir dun movimento asambleario, unha chamada por distintas persoas para asistiren a unha asamblea, máis ben era para falar de problemas que se aveciñaban con unha proposta que había desde o Concello de Plan Xeral de Ordenamento, daquela que creo que se chama Plan Xeral de Ordenamento Urbán, ou non sei se daquela era municipal e era urbán, non, creo que daquela era urbán, non estou fixa, pero un plan xeral de ordenamento en el que se incluían varias cousas. Unha era a creación dunha que se chamaba daquela unha autovía sobre o río Lérez, que iba a comer parte a canle do río, a instalación dun gran hipermercado que despois creo que foi o que está na Caeira, en Pollo, e a potenciación do complexo celulosa selnosa. Eses tres temas fixeron nacer, daquela se intentaba facer, pois non se sabía moi ben se unha plataforma,
un colectivo, ali a realidade é que alguna xente que tiñamos unha certa experiencia de o que eran as plataformas que se creaban e se destruían en canto pasaba se acababa o tema polo que se fora creado, entón pensamos en que era bo facer unha asociación estable, con socios e socias que se farían socios a nivel individual, con independencia da súa pertenencia sindical, política, o que fose, e das súas creencias, por suposto. Entón, porque entendíamos que así iba a ter unha duración maior. Creo que acertamos e, de feito, en pouco tempo pasamos de xuntar aquelas 80 persoas iniciais, máis ou menos, que creemos que ni siquiera todas despois se fixeron socias, pero de eso, en pouco tempo éramos 200 e pico socios e socias, e neste momento estamos alrededor das 650 persoas asociadas á asociación, e hai que ter en conta que basicamente son de Pontevedra. Marín máis ben pouco, Pollo algo máis, Sanxenxo nada, e, bueno, e fora da comarca, pues, pouco, non? Entón, eu creo que nace nun momento oportuno, nace con unha vocación clara de loitar pola recuperación e o saneamento da ría, pero ao pouco tempo, digamos que o 80% do noso tempo consume a loita contra a celulosa e el nosa daquela ainda, e Tafisa tamén, porque eran os puntos, realmente eran os puntos que desde o punto de vista medioambiental eran máis importantes para a ría, non? Vamos, para que estaban machacando a ría continuamente. Entón, eu creo que era inevitable que a nosa actividade se dirixira sobre todo a eliminación do complexo celulosa selnosa. Conseguimos sacar Tafisa, agora xa tamén conseguimos pechar el nosa, e celulosa, pois, creemos que ten que caer xa, non? Acaba de perderse unha oportunidade que creemos que era vital, falaremos, supoño, máis adiante dese tema, pero, bueno, nace a asociación e creo que consigue facer algo que hasta ese momento non se tiña feito, que era manter unha actitude de loita permanente pola recuperación da ría e pola eliminación dos focos contaminantes que nela estaban, facelo de forma permanente e sistemática. E, ademais, facelo, e eu creo que o debo decir así, facelo con moitísimo rigor. Cando a Asociación pola Defensa da Ría di algo, o di baseado sempre en datos oficiais. Non nos inventamos ningún dato, non? Creo que eso era importante porque o ecoloxismo moitas veces foi desprestixiado por, facer declaracións a mellor moi pomposas, pero que logo se demostraban que non eran exactamente correctas, non? Que non eran exactamente verdade, que estaban baseadas en datos non reais, exagerando moitas situacións. Por exemplo, nós escapamos moito de decir en Pontevedra hai o maior índice de cancros de España, porque non está demostrado en ningún sitio. Ainda que se fale, antes se falaba Pontevedra e Huelva, eran dos sitios onde había fábricas de celulosa de Ence, ademais. Eso non se demostrou nunca, porque os datos oficiais epidemiolóxicos pois non decían eso, decían que eran outras cidades, incluso en algúns anos era Ceuta, a cidade que máis casos de mortaldade por cáncer pois había no Estado español. Pois, que nos aporta decir que Pontevedra é a cidade máis... Non, é que abonda con a realidade, con contar a realidade, e eso é así. Entón, bueno, non sei se me saí un pouco tamén do... No, está ben sinalar isto precisamente por lo que dis, porque moitas acusacións se verten sobre a defensa da ría acusando de non acudir a datos fiables ou datos certos, está ben que remarques que todo o contrario, que o traballo que estás a facer, o que seguimos de preto, sabemos que fuxides de calquer frase ou calquer argumento peregrino, sino que todo é centrado en datos reais e que se poden comprobar, como ti ben dis, moitas veces acudindo ás fontes oficiais directamente. Si, é curioso no tema dos datos que, por exemplo, que se poda estar falando e especulando sobre o número de traballadores que hai en Ence.
É unha cosa que ten que ser oficial. Entón, en papéis de a propia ENCE, se recoñen papéis oficiais cando ten que facer, pois, non sei se é, bueno, unha, creo que fan, non sei agora como se chama, pero é un resumen económico do ano que ten obriga de presentar, que ten un nome, pero non me sale agora, non? Inicialmente desglosaban o número de traballadores que había por fábrica de ENCE no Estado español, non? Agora xa non, agora fan todo xunto, porque así é máis difícil poder saber cantos pode haber en Pontevedra. Pois cando os facían separado, sí que podíamos saber o número de traballadores que había na fábrica, traballadores directos. Bueno, nunca pasaron dos 200 nos últimos tempos, non? Na realidade que agora, bueno, os sindicatos, por exemplo, teñen que saber ese dato. Por que non ofrecen ese dato fiable á Asociación pola Defensa da Ría? Que medo teñen? O sea, non se entende, non? Sindicatos que incluso, algún deles, pois non está porque se manteña a celulosa na ría. Sí que é certo que din que ten que ir a outro sitio na comarca, non sei onde, pero por que non ofrecen ese dato? Bueno, pois a realidade é que non chegan aos 200 directos na fábrica. Cando falan de os postos de traballo que les din que son tamén directos, que son de oficinas centrais, que nos ao principio pensaban serán oficinas que teñen en Madrid, porque esas oficinas centrais non sabemos moi ben que era, porque como máis pagan en Madrid, pois a mellor estaban ali. Non, resulta que son oficinas delocalizadas que teñen por toda Galiza. Sei que hai unha en Ordes, outra na comarca por Lugo, non sei se na Mariña Lucense, outra máis que na provincia da Coruña non sei onde, hai varias así, non? Que son xente que está ali, basicamente, para buscar vendedores de eucalipto. Bueno, eses, porque son directos da fábrica, non son directos, en todo caso son indirectos, non? Porque eses da fábrica poden estar en outro lado e eles seguirían aí, non habería problema. E o mesmo pasa con os transportistas, os que cortan madeira no monte, pero resulta moi fácil que ENCE diga que ten 450 fixos na fábrica, a veces di 500, logo hasta 800 na comarca de Pontevedra e hasta 5.000 en Galicia, pero que demostra, a ver onde saen eses postos de traballo, porque eu non sei. Porque se o rural está diminuindo de poboación, como é posible que haxa tanta xente cortando madeira no monte? Non me salen as contas. E probablemente haxa maneiras de saberlo, non? Pero o lógico sería que a propia administración dixera isto é así, así, así. Pero non, porque a administración, e a mellor me escapo xa da pregunta, pero supoño que dará un pouco igual, non? Porque se non o faz agora, vai máis adiante. A administración galega e tamén a estatal durante moito tempo, mantivo unha posición de absoluta connivencia coa fábrica. Absoluta. Pódese dicir que se chegaron a eliminar decretos que non cumplía ENCE, elimináronse, sin poñer nada a cambio. É dicir, se eliminou o que se chamaba o regulamento de actividades molestas, insalubres, nocivas e peligrosas, reglamento el RAMIMP se chamaba. O eliminaron porque ENCE tiña que cumplilo e non podía cumplilo porque non estaba a distancia que exixía o RAMIMP dos grandes núcleos de población. Entón, o que fixeron foi eliminalo e así non había problema. En un momento determinado en que os moluscos na ría de Pontevedra superaban os valores permitidos para mercurio, o que fixeron foi modificar a legislación para que eles quedaran dentro da legislación. Eso son cosas moi curiosas, non? Que se van vendo co tempo. Se modificaron moitas leis para que ENCE pudera adaptarse a elas. Se permitiu que na autorización ambiental integrada fose ENCE quen dixese como había que expresar, en que non me sale a palabra. Bueno, como había que expresar os valores de contaminación de ENCE para determinados factores, non? Por exemplo,
para a demanda biolóxica de oxígeno, non? En que unidades de medida había que utilizadas? Ence decía, non, se pode poner en kilos por tonelada de pasta ou en kilos por día, non hace falta ponerlos en miligramos por litro. Se non os pode en miligramos por litro, o que te permite é verter unha cantidade monstruosa nun momento dado e parar de verter, e entón en todo o día cumples, pero o efecto sobre o ambiente, sobre os recursos naturales é terrible. Bueno, pois eso, a legislación galega, por exemplo, se foi adaptando ás necesidades de ENCE, hasta o momento en que se lle dá a autorización ambiental integrada, e hai que dicilo, se deu no momento que estaba o bipartito no goberno galego. O Partido Socialista, que era o responsable desa área, pois concede unha autorización ambiental integrada que lle permite contaminar por riba do que está legislado, do que permite a legislación. E en parte por esta estrategia de ENCE de decir, non fai falta miligramos por litro e tal. E eles entraron ao trapo e así está, non? Logo, o máis sangrante é a modificación da lei de costas, non? En 2013. Eso, bueno, a mellor teníamos que falar máis de como, antes de como... Máis adiante vamos ir á actualidade, sobre todo esa sentenza, falar un pouco da convivencia política, pero gustaríame antes tratar un pouquiño esta, digamos, o senso da estrategia productiva que ten ENCE, como afecta a Galiza, e falache dos postos de traballo. Eu, ao principio da entrevista, escoitaba moi atento porque falabas dunhas cifras de traballo dos mariscadores, falabas dunhas cifras de xente que se dedicaba a pesca. Todos sabemos na Galiza tamén que afecta a agricultura da contorna, especialmente afecta ao sector madereiro na Galiza, que actualmente se dedica únicamente a un monocultivo, está a transformar totalmente non só a noso paisaxe, senón o tecido productivo do rural. Non sei se, tendo todo isto en conta, vos comprendedes a quen vos acusa de atentar contra o posto de traballo na Galiza, contra os postos de traballo na Galiza, cando os que vivimos aquí somos plenamente conscientes de que se destruíron moitos postos de traballo por esta estrategia. Sí, é un tema moi complicado, porque a xente resulta moi fácil, e máis nun momento de precariedade, non? Resulta moi fácil, e a ENCE resulta moi fácil, aos sindicatos resulta moi fácil, de facer ver a xente que non se poden perder máis postos de traballo. Pero parece que hai postos de traballo de primeira e postos de traballo de segunda ou de terceira, non? É evidente que os postos de traballo para moita desta xente, para a empresa, para o goberno galego tamén, os postos de traballo derivados da explotación racional dos recursos, sexan marisqueiros, sexan pesqueiros, sexan no monte, sexan agrícolas, son un posto de traballo de escaso valor, porque non os defenden. Defenden aqueles poucos postos de traballo de esta empresa e de algunhas outras empresas, non? Entón, eso entra moi fácil polos ollos, non? E entón, se ti lle preguntas a xente en Pontevedra ou onde sexa, se non se perdese ningún posto de traballo, ti estarías porque a empresa siga na ría? Non, se non se perden os postos de traballo, que se vaya da ría. Pero claro, es que están os postos de traballo. Eu non estou de acordo con que está aí a empresa, pero es que esta xente non pode perder o posto de traballo. E son moitos postos de traballo. Entón repiten como loros, non? Que os 5.000 postos de traballo. E aí é dificilísimo contrarrestar ese argumento de ENCE, porque é un argumento falaz, pero por máis que te explicas que ten en conta todo o que se está destruindo, todo o que se está destruindo por culpa de ENCE e todo o que se podía recuperar se desaparece ENCE. Pero claro, é o famoso de eu prefiro unha man que cento voando, non? Pois, e con isto é moi complicado. Entonces, que nos acusen de intentar destruir postos de traballo, eu creo que eso a mí dame exactamente igual, que me acusen do que queiran, pero quen está destruindo os postos de traballo é ENCE, e que no caso de que teña que pechar, destrue os propios postos de traballo é ENCE. E os traballadores estuveron facendo sempre un traballo como de cans de presa de ENCE. Non loitaron nunca contra o verdadeiro responsable da situación que vivían, que era o propio empresario.
sempre andaron buscando enemigos fora da fábrica. Entón, é o Concello, somos os ecologistas, a Asociación pola Defensa da Ría, sempre é alleo. E non se dan conta que para resolver o seu problema teñen que resolverlo na casa, porque esa é a realidade, non? E tiveron 30 anos para resolver ese problema, porque Ence, cando no 1988 aparece a Lei de Costas, nese momento se lle dan 30 anos hasta 2018 para que busque un emprazamento alternativo, porque non podía continuar aí. Bueno, cando están chegando xa ao 2018, o Partido Popular no goberno estatal modifica a Lei de Costas e introduce algo que é inaceptable para unha lei. A Lei de Costas eu creo que é a mellor lei que se fixo nunca no Estado español en canto á defensa do medio ambiente. Outra cosa é que como se aplicaba ou non se aplicaba. Pero era unha lei realmente moi ben feita para proteger o medio ambiente. Chega a 2013 e o Partido Popular modifica esa lei e unha das cosas que introduce é que as concesións se poden prorrogar. Se carga absolutamente a lei de costas. Bueno, se pode prorrogar e Mariano Rajoy, no goberno do Estado español, sabendo xa que non iba a continuar no goberno, é dicir, que en tempo de desconto, concede unha prórroga absolutamente ilegal a Ence de 60 anos. Bueno, aí empezaba a morte definitiva da ría de Pontevedra. E empezou, ou continuou, pero empezou por esa vía, unha nova loita da Asociación pola Defensa da Ría, tamén do Concello de Pontevedra e finalmente tamén de Greenpeace. Bueno, unha loita que é absolutamente legal, absolutamente lóxica, e que, aínda que a xente poda decir que é unha loita contra os postos de traballo da empresa, é unha loita pola recuperación da ría, pola recuperación da riqueza da comarca de Pontevedra e pola creación de moitos máis postos de traballo dos que se están dando agora en Ence, non? Entón, esa é a realidade. Quen a quera ver que a vexa e quen non a quera ver, pois que sea cos ollos pechados, non? De feito, falaste desa concesión que fixo o goberno de Mariano Rajoy en 2016. Non sei se, volvendo á actualidade, comprendedes a actual sentenza que o Tribunal Supremo Español acaba de emitir acordando que o Grupo Gasteleiro Ence se podrá mantener na ría de Lourizán avalando esa prórroga de 60 anos. Non sei se existe unha lógica nesta sentenza. É absolutamente ilóxica. Eu diría que como pouco é unha sentencia irregular. É incomprensible, desde logo, pero irregular tamén. Non se pode perder de vista que esta sentencia chega, quer decir que a esta sentencia se chega despois de que Concello de Pontevedra, Greenpeace e a Asociación pola Defensa da Ría presentemos recursos contra a prórroga diante da Audiencia Nacional. A Audiencia Nacional, que tamén nós creemos que tamén era un tribunal de justicia, que tamén está presidido por magistrados, que non é o barman da cafetería nin é o bedel, sino que son magistrados, actuaron hasta 15 magistrados para resolver estes 3 recursos e se chegan a evidencia é que a prórroga era absolutamente ilegal. E máis, nos non só pedíamos que se declarara ilegal a prórroga porque Ence non podía estar en dominio público marítimo terrestre, porque unha empresa como Ence non pode estar por lei, senón que tamén incidíamos en outra cuestión, que de ter unha prórroga, o total de anos que podía pasar en Lourizán sería, contando desde 1958, en que se dá a concesión, era o máximo permitido serían 75 anos. A prórroga que lle daba Mariano Rajoy facía que desde a chegada a Lourizán no 58 hasta que se tivese que marchar no 2073, pois son 120 anos, unha cosa así. Entón, eso era, digamos, unha segunda cuestión que planteamos nos no recurso. A Audiencia Nacional, a decisión que tomou foi
tendo en conta que ENCE non pode estar en dominio público marítimo terrestre, non entramos xa a valorar a duración da prórroga. Claro, ENCE recurre ao Supremo para intentar dar marcha atrás a esa decisión da Audiencia Nacional e eso, de unha forma inexplicable, o Supremo decide que sí é legal a prórroga, ¿no? Opoñéndose ao que tiña dito a Audiencia Nacional. E debíamos de facer unha chamada de atención nunha cousa. A Audiencia Nacional, cando decide que é ilegal a prórroga porque non pode estar en dominio público, o fai baseándose en sentencias do Tribunal Supremo. É dicir, en jurisprudencia do propio Tribunal Supremo. Que pasa agora? Que o Tribunal Supremo pasa por riba da súa propia jurisprudencia. Hai que ter en conta que o Tribunal Supremo é un tribunal en casación, non é un tribunal calqueira. Só pode xulgar se foi aplicada ben ou mal a legislación. É dicir, o único no que podía entrar era en ENCE pode, coa lei de costas na man, estar en dominio público, sí ou non. Eso é o que tiña que ver. E, curiosamente, empezou tratando, incluso cando acepta os recursos de casación de ENCE e as láteres, ¿no? Entra en temas como, por exemplo, hai que ter en conta que ENCE proporciona hasta 5.000 postos de traballo. Eso non está en cuestión. Como non está en cuestión de si cumple ou non cumple a legislación, que non a cumple, pero non está en cuestión tampouco. Non está en cuestión tampouco si incide moi positivamente ou moi negativamente sobre el PIB da comarca pontevedresa ou sobre o Porto. Non está eso en cuestión única e exclusivamente pode ou non pode estar en dominio público unha empresa que pola súa naturaleza non o necesita. E a proba de que unha celulosa non ten por que estar en dominio público marítimo terrestre é que das 8 que hai no Estado español, só a de ENCE Pontevedra está en dominio público, porque ENCE Navia está fora do dominio público. É dicir, claro e en botella, o Tribunal Supremo só podía decir, pola súa natureza, ENCE non pode estar en dominio público. E iso é que e non é porque non sexan quen de atopar outro sitio, que seguro que en Galicia hai sitios onde instalar unha celulosa, sobre todo unha celulosa moderna, que non ten que coller tal cantidade de metros cúbicos de agua que sea outra. Pero que non é ese problema, é que se usted non ten efectivamente onde instalarse, pues tendrá que marchar, pero aí non pode estar, e instalarse onde queira. Ademais, xa deixara moi clariño el, se me botan de Lourizán, é unha maneira de chantasear, evidentemente, a sociedade e aos suíces. Se me botan de Lourizán, eu, desde logo, non me instalo en Galicia nin no resto do Estado español. Me vou a un terceiro país onde a man de obra sexa máis barata e a madeira sexa máis barata. De feito, neste senso xa o intentaron, pero parece que en Uruguai non tuveron moito éxito. Ese chantaxe que se intentou facer con Brasil, parece que esos dous gobernos, esos dous povos, non están dispostos a asumir o caciquismo e o matonismo que ENCE si está a desenvolver na Galicia. Claro, esa é unha realidade. Entón, claro, falábamos de por que está protegida esta empresa, non? Pero claro, é que no Consello de Administración de ENCE hai sentadas persoas do Partido Popular que tiveron moita relevancia nos distintos gobernos deste país, non? Por falar de algunhas, está a exministra de Medio Ambiente del Partido Popular, Isabel Tocino, está o exconselleiro de Medio Ambiente tamén, curiosamente, da Xunta de Galicia, Carlos del Álamo, hai un irmán dun exministro do Partido Popular, hai moita xente moi ligada directamente ao Partido Popular que está vivindo de estar sentado nun Consello de Administración onde por non facer nada se lle pagan millonadas, non, de euros. Bueno, pois esa é unha realidade. Entón, como van a intentar sacar unha fábrica que lle está dando moitos cartos a eles e ao partido, e eu creo que incluso personalmente a moitos dos que nos están gobernando, non? Entón, eso é unha connivencia que existiu sempre e que se pode demostrar, non?
E eche preguntar o senso pola convivencia que existe entre o poder político, o ENCE, e tamén sobre existiron irregularidades na concesión, pero creo que quedou aclarado, se o queres puntualizar máis adiante, pero preguntaríache tamén con que pasos vades a dar logo desta sentenza. Bueno, o primeiro é que temos que coñecer na súa integridade a sentencia, non? Porque, claro, sacaron, que tamén é moi curioso, non? Que o Tribunal Supremo saque ese mismo día que se reúnen, saque unha notiña para que ENCE xa sepa. Bueno, ENCE seguro que xa sabía de antemán. Pero, bueno, é moi extraño que saquen esta nota. Entón, tenemos que ler a sentencia na súa integridade. Tenemos que ver, sobre todo, que é moi importante, o voto particular da magistrada que era ademais a ponente na solución destes recursos, que, por certo, son en 2 casos únicamente. Só trataron o recurso do Concello e o recurso de Greenpeace, o noso sigue a espera. Pois temos que ver esas 2 cousas. Unha vez que sepamos realmente en que basean esta decisión, pois empezaremos a ver vías de actuación. Acaba de darse unha noticia que nos entendemos que vai a ter moita trascendencia tamén neste sentido. A Unión Europea acaba de abrir un expediente ao Estado español por a aplicación irregular das prórrogas ás actividades e instalacións situadas en dominio público marítimo terrestre. E citan en concreto é o caso de unha papelera, a única papelera que está en dominio público é ENCE, por tanto están falando deste caso, donde din que se conculcan varios dereitos. Por exemplo, está dicindo que se están dando esas prórrogas a dedo, que non se exixe absolutamente nada, que eso é competencia desleal porque hai outras empresas que poderían optar a esa instalación e non tuvieron esa oportunidade, non? E están dicindo tamén que conceder prórrogas de 75 anos que supera todo o permitido pola Unión Europea, pola legislación da Unión Europea. Entón, como vai a incidir isto tamén nesta resolución que todavía nos entendemos que ten moitos resquicios por onde entrar esta decisión do Supremo, pois haberá que velo tamén, non? En todo caso, nos sí que estamos vendo que nos debemos de pedir amparo ao Tribunal Constitucional, porque entendemos que se pudo conculcar a Constitución, e ao tempo, porque se non imos ao Constitucional non teríamos posibilidades de recurrir en Europa, non? Entón, digamos que vamos un pouco a ver as vías que temos de actuación. Tamén entendemos que hai posibilidades aínda de retrotraer a nosa sentencia á Audiencia Nacional para que trate os outros puntos que non se trataron. Porque unha vez que o Supremo di que sí que poden estar en dominio público, que traten canto tempo poden estar e os temas de competencia desleal, ¿no? Que traten esos outros puntos. Temos que ver por que vía se pode chegar outra vez a Audiencia Nacional. E logo, bueno, diría unha cousa que para máis que nada, porque a xente o sepa, é que nos están cargando de costas por os suizos en que claro, estamos presentando moitos recursos, moitos se ganan, pero moitos se perden. E nos están metendo unhas costas que eu entendo que son única e exclusivamente para intentar que nós non podamos seguir adiante na batalla. Porque, claro, é curioso que, por exemplo, por o mesmo recurso fallado contra o Concello, bueno, que presentado polo Concello, lle meten 2.500 euros de costas e a nós, por o mesmo recurso, nos meten 3.500, cando somos unha asociación sin ánimo de lucro, non? Entón, bueno, nos van a seguir vindo costas e creo que está intentando eso, sacarnos do medio mediante a imposición de costas que chegará un momento que non podremos pagar. Bueno, vamos a facer todo o posible para continuar e os cartos se sacan donde sexan. Esa é unha realidade que, bueno, a justicia está así, nós entendemos que a justicia debía ser gratuita, sobre todo para asociacións como a nosa que está loitando polo ben común, que é unha asociación sin ánimo de lucro e que non ten sentido que nos estén crujiendo con estas costas, non?
Por desgraza, parece que os retrocesos que tuvemos, por exemplo, con esta xustiza que parece de dous niveis para ricos e para a xente do común, ese retroceso parece que o asumimos demasiado cedo e con demasiada normalidade. Por iso, considero que tamén é importante que toda esta loita, que a xente saiba, sobre todo fora da Galiza, que se acompaña cunha movilización popular, que isto é un Sí, movimento de base, que por iso ese apoio é moi preciso, moi necesario para seguir adiante. sí. Eu creo que Defensa da Ría se ven caracterizando por utilizar distintas vías de loita, a denuncia pública, a denuncia judicial, a información a distintos niveis e, sobre todo, porque creemos que é fundamental, a movilización social. Neste senso falábamos antes do continuo chantaxe que fai Ence con moverse da Galiza basicamente se non se cede a todo o que pide. Non sei cal é a vosa postura acerca do futuro de Ence e sobre todo dese traslado das instalacións do que tanto se fala. Penso que a principal obxectora a ese posible traslado é a propia Ence. Ence o dixo claramente. Dixo que se me teño que ir de Lourizán non vou a buscar outro sitio en Galicia, desde logo. Curiosamente, ahora está dicindo que, como xa se vai a quedar hasta 2073, que eso habría que velo, pois vai a montar unha fábrica de pasta unha fábrica de papel, incluso fala de unha de téxtil tamén, nas Pontes, non? Bueno, pois a mellor nas Pontes podía ter ido tamén Ence, non? A propia fábrica de pasta de papel. Non estou dicindo que eu quera que vaya para as Pontes, que nós o que decimos un pouco é o que non queremos para nós non o queremos para ninguén. Pero é certo que o traslado, calquera traslado de Ence non pode ser coller esta tecnoloxía e levála a outro sitio. Calquera traslado implica a implantación dunha nova fábrica de pasta de papel a que realmente podería optar calquer empresario, non só Ence, nunhas condicións absolutamente distintas de tecnoloxía e, polo tanto, de afectación ao medio ambiente, á saúde, aos recursos naturales, etc., etc., etc. Entre outros recursos, a captación de agua. A captación de agua que está facendo Ence no Lérez é alarmante. Pero es que Ence se comprometeu, cando lle deron a prórroga, se comprometeu, entre outras cousas, a rebaixar a captación de agua, pasando dos 40.000 metros cúbicos diarios que estuvo captando, que ahora está captando menos, a 4.000. É outro cantar. 4.000 metros cúbicos diarios se pode atopar case en calquera río de Galicia. Pero, en todo caso, nós creemos que se debe de facer unha pregunta previa, que precisa Galicia unha fábrica de pasta de papel? Porque, claro, aqueles que din, sí, porque temos moitos eucaliptos. Non, non, é ao revés. Temos moitos eucaliptos porque temos unha fábrica de pasta de papel. Entón, a precisa? Bueno, eu deixo a pregunta aí no aire, non? Podería dar a miña resposta particular, pero como estou, supoño, representando a Asociación por Defensa da Ría, pois non é, digamos, non está unificada a xunta directiva e supoñemos que tampouco os socios e socias neste tema, entón non a vou dar, non? Pero sí que a pregunta sí que hai que facela. Por que necesita Galicia unha fábrica de pasta de papel? De feito, volvemos á polémica que vimos estes días relativa ao espolio eléctrico que sufrimos de se nós decidimos sobre o noso tecido productivo porque parece que nos impoñen un modelo productivo no que existe un alto impacto sobre os nosos recursos, pero moi baixo beneficio para a nosa población. Se nos falan eles falan de 5.000 postos de traballo, eu nesto vou dar a miña opinión, penso que totalmente inexistentes, de feito, se contan postos de traballo no sector madeireiro, eles mesmos fixeron que se precarizara, fixeron que se perderan moitos postos e logo contan os poucos que queda, pero non che vou preguntar por ese modelo productivo, porque, como dices, estás a falar representando a toda unha asociación, pero sí que che vou facer unha pregunta un pouco pícara neste senso para afondar un pouquiño. Cal é o domicilio fiscal de Ence? Bueno, Ence ten domicilio fiscal en Madrid. Eso sí o podo falar tamén como Defensa da Ría. Quero dicir que nós o que estamos vendo é Ence chucha todos os nosos recursos
E logo aquí non deixa máis que os soldos dos seus empregados, non? Porque non paga prácticamente polo auga, non paga polo vertido, a madeira a merca a precios moi reducido porque é un monopolio, el quen manda entre Ence e a fábrica Finsa, non? Que queda de tabuleiros, pois eles son os que marcan o precio da madeira. Es máis, Ence quen fai a Lei de Montes de Galicia, non? A fai para a Xunta de Galicia, fai Ence. Entón, despois paga os seus impostos en Madrid, non? Bueno, parece que paga 6 millóns de euros, non? Pero os paga en Madrid. Entón, realmente, que nos deixa Ence aquí? Destrucción na ría, destrucción no monte, destrucción de postos de traballo. Bueno, eso que... Curioso que digan preocuparse tanto por os galegos, pero que, sin embargo, decidan pagar en Madrid. Este discurso é o que non se trata moitas veces, o que non se enfoca, porque, obviamente, amosa a súa verdadeira cara e o cinismo que existe detrás de certas defensas de Ence. E falando de cinismo e de defensa de Ence baixo mentiras, eu te preguntaría pola postura de certos sindicatos, especialmente por esas declaracións que o propio Unai Sordo de Comisións Obreiras fai pouco antes desta sentenza na propia Galiza. Parece que con toda a intención se desplazou ao noso territorio para facer Sí. Eu xa podo dicir que a organización máis beligerante con a Asociación pola Defensa da Ría é Comisións Obreiras de Pontevedra. Mantén unha actitude absolutamente cerril en defensa non dos postos de traballo de Ence, en defensa de Ence, e nega toda a posibilidade de contaminación, de perda de postos de traballo, de perda de recursos naturales. Eso para eles non existe. É todo algo inventado. Ence ten a mellor das tecnoloxías, Ence non contamina, Ence... Bueno, están defendendo a Ence, non están defendendo os traballadores. E o curioso é que os traballadores tamén están, como dicen antes, están mantendo esa mesma actitude, están defendendo a empresa, non están defendendo os seus postos de traballo. Porque a larga, Ence vai a facer o que lle dé a gana. E mañán mesmo, se lle interesa, os bota todos á rúa e se queda tan tranquilo. E eles van a pedir papas non sei a donde. Porque eles tamén buscan, Comisións tamén busca os enemigos fora da fábrica de Ence. Entón, tamén é a loita contra o Concello de Pontevedra, a loita contra a Asociación pola Defensa da Ría. Bueno, eles saberán o que fan. O Comisións Obreiras na comarca de Pontevedra está baixando de afiliación, están comendo sitio outros sindicatos. E logo, o das declaracións de Unai Sordo son sorprendentes. Son sorprendentes porque eu estou convencido de que el veu aquí sin información da situación e veu aquí a decir o que tiña que decir porque necesidade de Comisións Obreiras en Pontevedra. Porque Unai Sordo non me parece que sexa unha persoa que poda manter realmente esa posición, porque estamos vendo en outras cosas que non mantén esas posicións, non? Entón, é moi sorprendente, pero bueno, supongo que se debe ao sindicato e haberá que apoiar aquilo que o sindicato en cada sitio solicite, non? De feito, sorprende, se ben podemos entender a postura dos traballadores porque é o seu posto de traballo directo, digamos que o pan que comen, podemos apoiala ou non, pero podemos comprendela. No caso de sindicatos sí que teñen que ter unha información de primeira man de todas as posturas e tamén teñen que ter unha información de primeira man dos intentos de Ence por liscar a Latinoamérica. Eles saben de sobra que Ence en ningún momento está mirando por garantir esos postos de traballo, senón que está xogando a carta que máis lle conveña para os seus propios intereses. Si, eso é así tal como dis, non? Pasa que Comisión supoño que xoga esas bazas porque ganarse en Pontevedra aos traballadores de Ence pois implica uns ingresos para o sindicato, non? De feito, agora, Comisións en celulosas é a forza mayoritaria, non? Hasta agora era a CIGA, agora volve a ser Comisións, non? Pois supoño que lle resultará rendível, non? Esta política.
trasladándonos ás diferentes posturas, non sei se, quero dicir, dentro do aparato gubernamental, non sei se existiron diferenzas claras neste senso entre o defendido na Galiza pola Xunta e o defendido en Madrid polos diferentes gobernos do Estado español. Bueno, cando no Estado español estaba o Partido Popular, evidentemente a política foi de defensa a ultranza a ENCE, non? O actual goberno do PSOE, bueno, do PSOE e de Unidas Podemos, mantén unha actitud radicalmente distinta, non? De feito, hai que ter en conta que como paso previo a decisión da Audiencia Nacional no caso dos nosos recursos, hubo un achantamento do goberno do PSOE a eses recursos, é dicir que, bueno, en castelán é allanarse, eu creo que en galego é achantarse, non está moi claro, os letrados din que achantarse non lle gusta, pero eu creo que é eso. Toman a decisión de non opoñerse aos nosos recursos, non? E o fan expresamente porque entenden que temos razón, que coa lei de cosas na man non pode estar en dominio público. Eso dá tamén unha idea de como unha mesma lei se pode aplicar dunha forma ou outra, non? Porque é certo que na mesma cadeira que este sentado agora a ministra e, sobre todo, a directora xeral de Costas, non? Houve outra xente que tomou a decisión de dar a prórroga, non? E agora, con a mesma lei na man, este goberno ve que é unha prórroga absolutamente irregular e injusta e decide, pois eso, non pleitear contra os nosos recursos porque sabe que temos razón. Entón, bueno, nos explicaba incluso nun destes despachos, non? Decían que o medo que lles daba ver como, estando unha xente ou outra sentada nunha cadeira, se pode aplicar unha lei nun sentido ou en outro, que eso les producía un pouco de inquedanza, non? Pero a realidade é que sí que mantuveron unha actitude bastante correcta, non, neste tema. E o siguen facendo, por exemplo, co intento por parte da Xunta de Galicia de pasar por riba da lei de costas con unha lei de ordenación do litoral que en certos aspectos é absolutamente irregular, sobrepasa o permitido na Constitución, en moitas outras leis, non? Está claro que as leis xerais as dita o Estado e que a Xunta o que podría facer serían leis de corte inferior que sí, coas que podería facer máis dura, por exemplo, a lei de costas. Nunca facela máis feble, non? Pero que o que quere a Xunta de Galicia, entre outras cousas, con esta lei, é poder pasar por riba da lei de costas e por exemplo, pues, permitir que cousas como o ENCE poda estar en dominio público e ademais o veñen de decir así abertamente. O presidente Rueda ven de decir que esta decisión do Supremo lle vai a respaldar a lei do litoral e con ela van a poder poñer empresas en dominio público que hasta agora non se podían poñer. Eu creo que é falso absolutamente e hai que ter en conta que o actual goberno español vende poñerse de facer alegacións á lei de ordenación do litoral de Galicia. Entón, en principio, parece que nos están digamos, plegando as exigencias da Xunta de Galicia, non? Esperemos que a lei dunha vez se aplique mirando ao pobo os intereses de que realmente está a sufrir as consecuencias de que ENCE estea na guía. Agradecerche enormemente que nos concedas o teu tempo, agradecer tamén a ti e a asociación o traballo que facedes e persoalmente desexo eso, que ENCE poida sair da guía
que se recupere esa ría, que se recuperen os postos de traballo vinculados a ela e que se recupere toda esa riqueza que realmente nos roubaron durante tanto tempo. Pois nada, eu agradecervos a vos esta oportunidade que nos dades, non? De explicar este tema, que é un tema importante, que é un tema que ten que chegar a toda Galicia e fora de Galicia, e desde logo pois que saibades que nós vamos a seguir na loita e que sabemos que contamos con moitas e moitas das persoas que estades tamén loitando tamén ben nun temas ou outro, estades tamén facendo Galicia como nós. Por suposto, sabedes que esta é a vosa casa. Como dis, tamén que chegue a fora, porque como estamos vendo, os tentáculos de ENCE foron longos. Esperamos que tamén, tanto a este lado do charco como a outro, cheguen estas noticias e se poidan aunar loitas por algo que é xusto. Ao final, a nós doinos a nosa terra, os nosos recursos, pero tamén comprendemos outros povos que desenvolven estas mesmas loitas. Sí. Pois nada, hasta outra. Moitas grazas. Abrazo forte, Antón. Hasta logo. Hasta logo. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade, o povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade, Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. Igualdade, o povo é quem mais ordena. À sombra de uma azinheira que já não sabia a idade, jurei ter por companheira Grândola a tua vontade, Grândola a tua vontade. Jurei ter por companheira à sombra de uma azinheira que já não sabia a idade,